todas e todos, chámome Óscar Graña, como comentaba a Monse, son técnico de emerxencias sanitarias e traballo dende hai 21 anos para o 061 de Galicia a través das diferentes empresas concesionarias do servicio. Gustaríame dar as grazas aos membros desta comisión polo convite a participar, dada a oportunidade que se me brinda para dar a coñecer a realidade do transporte sanitario que nos afecta tanto ao personal sanitario como ao resto da poboación. E agradecer tamén á prensa que está aquí presente facendo o seu traballo por partida dobre e lamentar que o Goberno actual impida que esta e outras comparecencias se poidan levar a cabo nunha comisión oficial. Antes de comezar, quero deixar moi claro a todos os presentes que a miña comparecencia nesta comisión respetará tanto o dereito á intimidade dos seus protagonistas, o segredo profesional como persoal sanitario e a obriga de confidencialidade das empresas concesionarias para as que traballamos nos exixen de divulgar datos sobre o funcionamento que non sexan públicos. Ademais, todas as miñas manifestacións serán froito non só da miña propia experiencia profesional, senón de datos obtidos e contrastados de compañeras e compañeros dos que farei hoxe de voceiro e de outros datos que foron publicados na prensa con anterioridade. Para facer a miña intervención o máis comprensible posible, comezarei por explicar brevemente cales son as funcións do persoal técnico de emerxencias sanitarias e como se artella o transporte sanitario en Galiza. O persoal técnico de emerxencias sanitarias é o persoal sanitario especialista en prestar soporte vital, estabilización, inmovilización, rescate, apoio psicolóxico e transporte, entre outras funcións de pacientes no ámbito extrahospitalario. Non somos, polo tanto, padioleiros, porteadores ou axudantes e o noso cometido non é, polo tanto, o mero transporte de enfermos en ambulancia a un hospital. Realizamos un servicio público esencial traballando para os Sergas pese a estar subcontratados a través de empresas intermediarias, polo que non existimos como colectivo dentro da Administración. Esta circunstancia impide a nosa participación en calquera órgano de decisión onde se adopten as medidas relacionadas co desempeño das nosas funcións e como será a atención aos nosos pacientes. Este feito resulta hoxe en día impensable en calquera outra categoría profesional sanitaria, onde persoal como de medicina e enfermería forman parte destes órganos de decisión e da propia estructura directiva. É, polo tanto, que características do noso traballo, como o número de ambulancias necesarias, os procedementos de atención a doentes durante o transporte sanitario, a dotación material, o número de profesionais sanitarios necesarios, se deciden entre os actuais responsables da Consellería de Sanidade e os empresarios de ambulancias, única e exclusivamente atendendo a criterios económicos e sen pensar no benestar e a saúde das persoas. Comezarei falando, pois, do que considero que a poboación debería coñecer respecto do servicio de transporte sanitario programado non urxente e continuarei falando do servicio de transporte sanitario urxente. Este servicio encárgase, entre outros, das altas hospitalarias, dos traslados entre distintos centros hospitalarios e das consultas ou distintos tratamentos como a rehabilitación, diálise, radioterapia, etc. Falarei do número de ambulancias contratadas, da dotación persoal que traballa nas mesmas e do traslado de pacientes infectocontagiosos fundamentalmente. Ben, o número de ambulancias contratadas para este servicio non urxente, lembremos, polas diferentes xerecias é manifestamente insuficiente, sendo habituais as seguintes situacións. Que un paciente agarde durante 4 horas en urxencias ou na cama de calquera outro servicio do hospital unha vez dado de alta sen poder volver ao seu domicilio. Deste xeito, ocúpase un lugar durante horas que non pode ser empregado para outro paciente, contribuindo así ao colapso das urxencias e das camas noutros servicios dos hospitais. Que os pacientes teñan que soportar rutas de máis de 1 hora e media para recibir un tratamento hospitalario. Deste xeito tamén, un doente que recibe un tratamento, por exemplo, de diálise de entre 3 e 4 horas e que remata canso en unha situación de vulnerabilidade, ten que estar fora da casa durante máis de 8 horas, a metade delas viaxando ou en salas de espera. Unha das solucións máis habituais para paliar a carencia de ambulancias contratadas pola Administración é a masificación dos vehículos sanitarios, incumprindo a propia lei, que nomearei en varias ocasións, aprobada polo PP, o Decreto 52/2015 do 5 de marzo, polo que se regula o transporte sanitario en Galiza. Realízase esta vulneración do seguinte xeito. Transpórtase a un e incluso 2 pacientes na cabina de conducción cando as prazas da cabina asistencial xa están cubertas nas ambulancias de tipo A2 ou de transporte colectivo
estando absolutamente prohibido transportar pacientes nun lugar diferente ao habitáculo asistencial que está especialmente acondicionado a esta función. Transpórtase tamén a máis dun paciente nas ambulancias de tipo A1 non asistenciais cando son vehículos que tan só se poden transportar a un só paciente en padiola, levando a máis pacientes sentados xunto ao primeiro. E transpórtase a máis dun paciente nas ambulancias de tipo A1 non asistenciais, comentaba anteriormente, e se ocupan, ademais, as plazas dianteiras para poder meter máis pacientes nas ambulancias. Con respecto á dotación de persoal das ambulancias de transporte colectivo e non asistenciais que é dun conductor, tan só nas cidades como Vigo e Coruña contan coa figura dun segundo profesional como axudante nalgúns casos, polo que os pacientes dependentes viaxan sós sen posibilidade de asistencia durante o traslado ante a máis mínima necesidade, podendo, entre outras cousas, mancarse durante o traslado sen que o persoal conductor poida facer absolutamente nada para impedilo. Cando se chega cun paciente de volta ao domicilio, teñen que ser os familiares os que realicen as funcións do persoal da ambulancia, axudando a trasladalos das padiolas ás cadeiras sen saber como collelos e transportalos escaleiras arriba descoñecendo as técnicas adecuadas. A posibilidade de que un paciente caia, se manque gravemente ou de que o seu familiar se faga danos son altísimas. De non ser posible que a familia axude ao traslado do paciente ao interior do domicilio, é necesario agardar por unha segunda ambulancia, xa de por sí insuficientes, reducindo aínda máis o número de vehículos disponibles durante un longo período de tempo. Con respecto ao traslado de pacientes infectocontagiosos, realízase sen lle facilitar ao persoal da ambulancia información relativa á condición destes pacientes. Por este motivo, non se poden adoptar as medidas hixiénico-sanitarias para evitar un posible contagio antes de realizar un novo traslado. Resulta tamén habitual que pacientes infectocontagiosos e pacientes inmunodeprimidos compartan ambulancias sen sabelo e incluso entren en contacto uns con outros. Pese á gravidade desta situación e aos riscos para a saúde dos pacientes e para a comunidade, as distintas xerencias sanitarias coñecedoras desta situación a permiten e sabedoras de que de realizar o procedimento correcto é recomendado suporía ter ambulancias en situación de inoperatividade realizando tarefas de desinfección e se necesitarían máis vehículos sanitarios para realizar o traslado destes pacientes por separado. Vou falar agora do transporte sanitario urxente. E vou mencionar aspectos como tamén as ambulancias contratadas, a tecnoloxía empregada nas ambulancias, como son as propias ambulancias, o traballo conxunto cos PACs e a atención a accidentes en múltiples víctimas e catástrofes. Este servicio urxente, organízase a través da Fundación do 061 creada polo Sergas e subcontrata o servicio con empresas privadas de ambulancias que se encargan de facilitar os vehículos e de contratar o persoal técnico de emerxencias sanitarias. Conta con aproximadamente 106 ambulancias de soporte vital básico, con 11 ambulancias de soporte vital avanzado e 2 helicópteros de soporte vital avanzado para todo o país. As ambulancias de soporte vital avanzado, ou tipo C, están tripuladas por 2 técnicos de emerxencias, persoal de medicina e un de enfermería. As ambulancias de soporte vital básico tipo B están tripuladas por 2 técnicos de emerxencias, realizan aproximadamente o 80% dos servicios e en moitísimas ocasións recollen persoal de medicina e enfermería nos distintos centros de saúde ou PACs. O número de ambulancias contratadas para este servicio, como no caso do servicio programado, é manifestamente insuficiente e se podería comprobar por varios motivos. As recomendacións do Ministerio de Sanidade de ratio de ambulancia por número de habitante indican a necesidade de contar con unha ambulancia de soporte vital básico por cada 25.000 habitantes e unha ambulancia de soporte vital avanzado por cada 100.000. Se aplicamos esta recomendación, por exemplo, á cidade de Vigo, por poñer o exemplo da cidade que conta con maior número de ambulancias e maior demanda asistencial, vemos que para unha cidade de 300.000 habitantes temos unha ambulancia de soporte vital avanzado. E por cada 300.000 habitantes tamén unha ambulancia de soporte vital básico por cada 50.000 de día e unha ambulancia de soporte vital básico por cada 100.000 habitantes durante a noite. É dicir, que a cidade de Vigo conta con unha ambulancia de soporte vital avanzado e 3 ambulancias de soporte vital básico de noite para 300.000 habitantes. Os tempos de resposta que publica a Fundación do 061 fan sempre referencia a tempos medios de resposta, de xeito intencionado para ocultar a verdadeira realidade. Vexamos un exemplo. Se o servicio requerido dun centro sanitario cercano á base de ambulancia que realiza o traslado
o tempo de resposta pode ser de 3 minutos, pero se o servicio demandado dentro dun domicilio do rural, cando a ambulancia máis próxima se atopa no hospital da cidade, o tempo de resposta pode ser ata de 25 minutos ou máis. Se calculamos a media, serán 14 minutos, algo que pode parecer aceptable, pero a realidade é que en moitísimas ocasións o tempo de resposta supera os 25 minutos, algo completamente inaceptable para a atención de calquera asistencia durante unha emerxencia sanitaria. Para que se me poida entender mellor, estamos falando de que estes 25 minutos ou máis son o que se pode tardar en atender a unha persoa que sufra un ictus, un infarto ou un accidente de tráfico grave. A Fundación do 061 dispón dunha rede de transporte sanitario urxente insuficiente. Por iso, de forma habitual e diaria, ten que solicitar a empresas de ambulancias sobre as que non exerce ningún tipo de control que se encarguen da atención de calquera urxencia sanitaria en espera de ser atendida. Sigo co exemplo que comentaba anteriormente. Pensemos nun infarto, pensemos nun ictus, pensemos nun accidente de tráfico grave. Estes servicios son realizados a día de hoxe por estas empresas que contratan persoal sin a titulación requerida, tripuladas por unha única persoa en vehículos de transporte colectivo impedindo a posibilidade dunha asistencia sanitaria in situ ou in itinere, e volvendo a sistemas do século pasado ou de países subdesenvolvidos coñecidos como cargar e coller, é dicir, recoller un paciente de calquera xeito e trasladar velozmente a un hospital. Esta forma de proceder vulnera completamente a lei que establece claramente que as ambulancias non asistenciais non están acondicionadas para a asistencia sanitaria en ruta e realizan traslados que non revistan carácter de urxencia. É que a dotación das ambulancias asistenciais sexa como mínimo de 2 profesionais e, por suposto, que a titulación obligatoria sexa de técnico mínima de técnico de emerxencias sanitarias. A situación de colapso na xestión das emerxencias faise maiúscula no período estival e durante a campaña de gripe, onde a incapacidade de xestionar as emerxencias de forma fluida chega á propia central de coordinación, onde a falta de persoal fai habitual que, cando unha persoa que chama desesperada solicitando asistencia sanitaria urxente, os exemplos que anteriormente mencionaba, teña que escoitar durante minutos a locución dun contestador en espera de ser atendido. A tecnoloxía empregada nas ambulancias de rede de transporte sanitario urxente está completamente obsoleta. Non se dispón máis que dun equipo de comunicación portátil tipo Tetra para cada un dos técnicos de emerxencias, de maneira que, se se separan e teñen que comunicarse de forma rápida, non teñen outro xeito de facelo que chamándose por teléfono. Tampouco se dispón de sistemas de prolongación de micrófono ata ombreiro para empregar o equipo sen necesidade de usar as mans, algo fundamental durante a asistencia sanitaria aos pacientes. Alguén se imagina, por exemplo, que unha parella de policías tendo que compartir un talqui para poder falar entre eles ou chamándose por teléfono un a outro nunha situación de emerxencia? Non. O acceso á historia clínica informatizada dos pacientes para unha adecuada asistencia non é posible dende as ambulancias do 061. Non podemos nin acceder nin escribir a nosa tarefa asistencial, polo que toda a información das nosas intervencións se perde e non pode ser consultada. A día de hoxe tampouco podemos acceder nin tan sequera aos datos administrativos dos pacientes. Todo o rexistro da nosa tarefa asistencial se realiza en papel de calco. Prima por parte da Fundación do 061 a toma de datos de filiación e facturación a terceiros fronte á actividade asistencial. Como exemplo, nunha folla de asistencia de tamaño A4 como este folio que estou lendo, a parte dedicada a recoller a asistencia sanitaria realizada é de menos de 10 centímetros. Para a localización do lugar onde se demanda asistencia sanitaria urxente, séguese a depender en pleno século XXI de que os propios pacientes ou as persoas que os acompañan, sé que os hai, nos indiquen verbalmente onde se atopan. Resulta máis doado topar un paciente coa tecnoloxía que contamos nos nosos teléfonos particulares que cos ferramentas de comunicación das ambulancias, pese a que o tempo que se tarda en chegar a un paciente en situación de unha urxencia vital está directamente relacionado coa posibilidade de sobrevivir. Outro aspecto importante é o exceso de peso das ambulancias. Despois da denuncia presentada por algúns sindicatos, a día de hoxe non se sabe nada do acontecido, pese a ter demostrado de que as ambulancias actualmente que prestan servicio urxente exceden no seu peso entre 400 e 900 kilos, poñendo en perigo a seguridade de todos os usuarios da vía, dos propios pacientes, por suposto, e dos profesionais que traballan nelas. Coñecemos casos nos que estas ambulancias reventan neumáticos, se quentan os frenos, perdendo a posibilidade de realizar unha frenada de emerxencia e tendo que estar inoperativas. Sospeitamos que todo isto se solventará na próxima concesión de ambulancias e non interesa que se sepa nada para que se solucione cando saquen o novo pliego de condicións.
Respecto ao traballo conxunto co persoal dos centros de saúde PACS, cando a asistencia aos pacientes require de soporte vital avanzado, aproximadamente o 80% das veces realízase collendo material e persoal de medicina e enfermería nos distintos PACS e non coas 10 unidades medicalizadas do 061. Nestas ocasións resulta habitual atoparse coas seguintes situacións. O persoal dos PACS deixa pacientes no centro médico sen poder ser atendidos e sen que quede persoal sanitario no centro. Unha mostra é o tristemente sucedido na Estrada tratado xa nesta comisión. Cando isto sucede, a situación de angustia dos PSX ou celadoras ou celadoras resulta insoportable, sabedores de que non poden facer outra cousa que solicitar a axuda 061 se acontece algo grave e conscientes de que a ambulancia da zona está ocupada polo que a axuda non será rápida. Os PACs dun só equipo médico, que abundan, quedan desprovistos de persoal sanitario durante horas, a expensas de que calquera outro paciente acuda necesitado de asistencia sanitaria ata que a ambulancia retorne do hospital. O equipamento de soporte vital avanzado dos PACs e centros de saúde está completamente obsoleto. Existen aparellos de electromedicina con máis de 15 anos de antigüidade, máis básicos que os desfibriladores que existen nos lugares públicos como os que temos neste edificio, desprovistos de funcións avanzadas e esenciais como a electrocardiografía ou marcapasos externos. A distribución do equipamento médico está tan desorganizada e resulta tan anticuada e voluminosa que se necesitan de 5 profesionais para transportar todo o equipamento necesario. Cando a ambulancia disponible para unha emergencia está a máis de 20 minutos, nin tan sequera se pode recoller o persoal sanitario nos PAC, tendo que atender as emergencias trasladándose en taxis ou vehículos particulares en espera da chegada da ambulancia. Os accidentes de múltiples víctimas e catástrofes merecen un capítulo aparte. Pese á traxedia acontecida no 2013 en Angrois, o accidente de tren de hai 3 anos en Porriño, a explosión da pirotecnia de Tui ou o ano pasado o desplome da pasarela do Porto de Vigo, a población galega segue a depender da sorte, do día e a hora na que se produza o incidente e, por suposto, da voluntariedade dos profesionais das emergencias sanitarias para poder contar con máis ambulancias sen desatender as necesidades sanitarias da poboación. O 061 non dispón na actualidade de ningún sistema para desdobrar as súas ambulancias en escenarios de catástrofe, posto que non dispón dun plan para a activación do persoal técnico de emergencias que traballan nestas ambulancias en escenarios de nivel 2 ou superior. A día de hoxe, o procedimento consiste en intentar localizar de xeito completamente improvisado e desorganizado o persoal que se presta altruistamente a colaborar e as ambulancias que poida haber disponibles sesan do tipo que sesan. No último accidente de múltiples vítimas coñecido que foi, como comentaba, o acontecido no Porto de Vigo, comprobouse que para un evento destas características non se dispón de un sistema que permita alertar o persoal técnico de emergencias sanitarias que acudiu mobilizado polas redes sociais ou chamadas de compañeiras e compañeiros. Un protocolo para fletar ambulancias e comunicalo á Central de Coordinación de Urxencias Sanitarias. Sistemas de comunicación eficaces entre a dotación de ambulancia e a central de coordinación, tendo nesa ocasión ter que pregar os propios profesionais os teléfonos particulares. Formación axeitada en materia de incidentes de múltiples víctimas. Eu mesmo, con máis de 20 anos de experiencia, descoñezo o material incluído nos equipos logísticos, como se monta un hospital de campaña podendo ser designado algunha vez para facelo. A uniformidade e equipos de protección individual necesarios para a intervención, posto que o persoal acudiu a un lugar potencialmente perigoso, sin o equipamento axeitado e sen uniformes que os identifiquen ante os demais intervintes e víctimas. Este non é máis que un resumo dos problemas que ten que padecer o persoal técnico de emergencias sanitarias no seu día a día e que afectan directamente aos pacientes. Pero, aínda que non sexa obxecto directo desta comisión, a xente ten que saber que o noso colectivo realiza o seu traballo de atención á poboación galega e aos seus visitantes en condicións de absoluta precariedade, cun convenio colectivo conselado dende hai máis de 3 anos e con contratos en prácticas con salarios de 800 euros mensuais. Pese a que traballar nestas condicións non resulta fácil, tentamos prestar a nosa asistencia coa máxima entrega e profesionalidade posibles e agradecemos a comprensión, o respeto e a solidaridade que demostran día a día os pacientes e os seus seres queridos que os acompañan pese a estar a sufrir os recortes na sanidade pública. Xa para rematar, gustaríame dicir que as compañeras e compañeros que hoxe represento creemos que, tras o remate da concesión de transporte sanitario urxente este mesmo ano e do transporte sanitario non urxente no ano 2020, preséntase unha gran ocasión para que o Sergas asuma verdadeiramente as súas competencias e deixe de subastar a nosa atención extrahospitalaria con empresas privadas. Mas despois de escoitar as declaracións do señor Feijóo dicindo que a sanidade nunca estivo tan ben, que nunca se investiu tanto
e que todo o que decimos nestas comisións e as multitudinarias manifestacións de protesta na rúa están politizadas e baseadas en mentiras, fainos pensar que mentres non cambiamos de goberno isto xa máis se producirá. E por último, gustaríame despedir cunha reflexión en voz alta dirixida ao presidente da Xunta. Se a totalidade dos profesionais que traballamos na urxencia extrahospitalaria, persoal da Central de Coordinación do 061, persoal dos PACs, e persoal técnico de emerxencias sanitarias estamos en folga, por que será? Moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Graña. E damos agora paso á señora Fátima Nercellas, médica tamén nas urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela. Por la Junta de Personal, ahí en el clínico. La situación de las urgencias, conozco el tema médico, que es el que llevo yo directamente porque lo vivo en mi propio cuerpo y en mi salud. Es desde hace años un tema que estamos tristemente siempre en prensa, en la denuncia pública y en la denuncia judicial. Nos preocupa muchísimo porque, concretamente hoy vengo de denunciar en Fiscalía los últimos 2 pacientes que se deterioraron y fallecieron, la situación esta de 2 pacientes que se deterioraron y fallecieron el día 2. Hubo ese día 4 paradas, llegamos a tener en el pasillo pacientes sin ver hasta 29 pacientes graves, 3 alertas a la gerencia y al conselleiro a través del correo, yo como delegado de prevención, de que podía pasar algo grave. Hubo 4 paradas ese día, 2 de ellas salieron adelante y 2 fallecieron horas después, que es lo que acabo de venir ahora de Fiscalía, de poner en conocimiento, y la fiscal abre diligencias informativas penales por este tema. Estos son los 2 pacientes del día 2, pero tenemos en total 5. El tercero está ahora en la fase de instrucción. Fiscalía investigó y denunció en el juzgado de instrucción y está ahí. Entonces, nuestra salud, por la falta de dotación de personal y de espacios para trabajar, está afectada. Y la salud del paciente, como demuestran estos 5 pacientes que desenlazaron de manera fatal, unos en pasillo y otros en los cubículos después de haber estado 3 horas en el pasillo. Entonces, la situación es francamente preocupante. Somos un equipo de médicos, hablo de médicos porque después mi compañera hablará del resto y yo lo que más manejo es el tema médico. Somos un equipo de médicos francamente unidos, funcionamos con y sin coordinador y vamos a lo largo de todos estos años, de los últimos 20 años, de huelga en huelga y de denuncia pública en denuncia pública y de denuncia en juzgado, de denuncia en Fiscalía y el resultado es lo que pasó este día 2 y sospechamos que puede volver a pasar. Estamos pendientes de la huelga del 2014, firmaron un acta de desconvocatoria que nos la creímos porque había que creerla, evidentemente. Firmamos ese acta de desconvocatoria y la incumplieron. Desde el 2014 hasta ahora, por fin llega al juzgado de lo social, pasó por el juzgado de lo contencioso y ahora el día 24 llega al juzgado de lo social. Y ahora estamos de nuevo metidos en otra huelga, denuncia pública de esta situación. No queríamos llegar al 4º y al 5º fallecido en el pasillo porque realmente eso para nosotros es de un estrés enorme. No se puede estar trabajando, estás por los cubículos, estás por la sala de observación, sales al pasillo a ver los que te adjudica el ordenador y estás en una situación que no es asumible. Así no se puede trabajar. Entonces, por eso, cuando ahora Eva me invitó a venir a exponer aquí la situación, pues aquí estoy, para que se sepa y que no vuelva a repetirse esos hechos. Los políticos gestores estos que tenemos del PP, y decir una cosa, la mayoría o un porcentaje de ellos son los mismos que estaban con el bipartito. No es que sean iguales, son los mismos. O sea, es que yo no sé qué capacidad profesional tiene esta gente que consiente que pase esto en los servicios de urgencias. Yo sé que pasan más servicios de urgencias, pero concretamente con esta denuncia recibí un montón de críticas porque
el decir la verdad perjudica al buque insignia, que es nuestro hospital. No, no que pasen estas cosas. Que pasen estas cosas es terrible, pero parece ser que para estos políticos gestores que se sepa es terrorífico. Y lo terrorífico es que pase. Entonces, bueno, pues por eso acepté esta invitación, vengo aquí y después con las preguntas que quieran hacerme, pues aclaramos más la situación. La situación es dramática. No estamos entrando ahora en la epidemia de la gripe. Esta semana supuestamente se activa el plan de contingencia. Hay algún caso de gripe, pero esta semana alertó ya preventiva que se activa el plan de contingencia. Y el plan de contingencia es acumular los pacientes con gripe, los pacientes infecciosos, entre cortinas en urgencias. Allí, entre cortina y cortina, bueno, evidentemente, bueno, la gripe no es el ébola. Manteniéndose a 1 metro los acompañantes y el resto de los pacientes, si se mantienen a 1 metro, no va a pasar nada. Nosotros estamos todos vacunados, o bueno, deberíamos de estar vacunados, y usamos mascarilla, guantes, bata, y en principio esperemos que no nos pase nada. Pero tenerlos no pueden salir de urgencias hasta que salga qué tipo de gripe es, si la A o la B. Entonces, hasta ese momento no pueden subir a planta, porque si suben a planta tienen que colocarlos en habitaciones individuales, que como hay tantas cerradas, pues tienen que compartir las que tienen abiertas. Y solo comparten a A y B, o sea, no, para que unos no se contagien a los otros. Pero sí pueden estar en urgencias. Los acompañantes están al lado del paciente, ayudan al paciente y después con esas manos salen por el resto del servicio, dejando por ahí. Y esa es la situación. Esta semana entramos, o sea, con todo esto que estamos viviendo ya, de plantas cerradas, gente por los pasillos, vamos a entrar empieza la gripe, en la fase de alerta sanitaria. Y hay tantísimas cosas y tan así que, bueno, lo que ahora sí me quiera preguntar, y por lo menos que esto sirva también dentro de la denuncia pública de estos políticos gestores, que ya digo, son del PP, pero muchos son del anterior bipartito, que yo de verdad que no entiendo qué valor o qué valía profesional se les ve. Ahí tenemos a todos los gerentes. El de Vigo, investigado por homicidio imprudente, era del bipartito, ahora del PP, vale para todo. El que está ahora en Coruña estuvo investigado por la Fiscalía, ahora a ver qué concluye el juzgado de instrucción. También vio delito en el tercer fallecido. Ahora Eloína y su equipo, empieza la Fiscalía hoy. La fiscal va motivada porque también le tuvimos allí, bueno, también tuvo problemas y es lo que hay. Todo el mundo que sufrió las urgencias sabe lo que hay. En un pasillo no pueden estar los pacientes. Los políticos gestores tienen que abrir las plantas que tienen cerradas, tienen que oír a los profesionales cuando se les alerta de que puede pasar algo y abrir esas zonas cerradas, como es la de reanimación antigua, y tienen que tomar medidas porque cobran por ello, por gestionar las situaciones. Y nada más. Y nada menos. Para complementar a visión, como xa a doutora Mercedes explicou, temos con nos a Fátima. Pois agradecervos en nome propio e en nome de todos os meus compañeiros do Servicio de Urxencias pois que vos fagades eco das nosas demandas, pola vosa solidariedade, pola vosa preocupación, polo problema e polo voso compromiso e ao mesmo tempo igualmente hacia os medios de comunicación, os que estades aquí presentes e os que, bueno, pouco a pouco ides facéndovos tamén eco do noso conflicto. Bueno, eu son Eli Dosil, son enfermeira do Servicio de Urxencias, enfermeira interina no Servicio de Urxencias de Santiago de Compostela e non por interina menos comprometida. Bueno, tamén me fago aquí eco do lamento de Óscar porque este tipo de intervencións non se lle dé cabida na comisión de investigación oficial e quizás, bueno, non sabemos se pola nosa condición de simplemente traballadores ou ben
porque esa comisión non este realmente encamiñada a coñecer a verdade e a realidade que sucede na sanidade. Esa comisión a que tanto lle gustan os datos, pero que eses datos para nós esconden realidades, esconden experiencias, esconden nomes propios e esconden moitas situacións persoais. Ese é o meu propósito hoxe aquí e espero estar á altura das circunstancias, podervolo polo menos explicar. Moito do que vou a falar é válido para calquer servicio de urxencias dos nosos, o sea, do meu hospital, lóxicamente, e de calquer outro servicio de urxencias hospitalario da nosa comunidade e incluso de fora. Estamos a ver que cada vez os conflitos nos servicios de urxencias digamos que se fan máis públicos, se evidencian máis e a maioría deles coincidimos no mesmo. E, quizás, centrándome, lóxicamente, no que máis eu coñezo, que é o meu servicio actual. Empezamos dicindo quen convive nun servicio de urxencias. Por un lado, temos a demanda de pacientes, por outro lado, temos os profesionais e, por outro lado, temos o que é a estrutura física, os medios materiais e a organización. Digamos que son os tres pilares sobre os que temos que afondar para saber que é o que está ocurrindo nos servicios de urxencias. Empezando pola demanda, o que temos claro nos servicios, e no meu sobre todo, é que o abandono que está sufrindo a atención primaria, que debera ser a irmán maior da nosa sanidade e o pilar fundamental do estado de benestar, está sendo totalmente abandonada a nosa atención primaria. As asendas saturadas das consultas de primaria imposibilitan un seguimento adecuado das necesidades de saúde da poboación, impiden realizar unha labor fundamental como é a educación sanitaria. E non é concebible que un paciente teña que esperar días para unha consulta e vai en contra do principio básico de accesibilidade da sanidade pública. Por outra banda, a falta de estabilidade dos profesionais leva implícita unha pérdida de confianza por parte dos doentes, que ven como o seu médico e o seu profesional ou a súa enfermeira de referencia cambia de día a día e fai imposible conseguir unha relación profesional terapéutica entre paciente e profesional e unha relación de confianza. Ao mesmo tempo, o envellecemento da población orixina un aumento do número de pacientes pluripatolóxicos, crónicos, polimedicados, cunha maior necesidade de cuidados. Moitos deles sin posibilidade de acudir a centros de saúde e os que é imposible prestar a atención que requiren nos seus domicilios. As perspectivas demográficas sobre o envellecemento da poboación e o paulatino aumento de patoloxías crónicas apuntan a que, se non se adoptan medidas estruturais, a demanda cada vez será maior. Por outro lado, as listas de agarda para as consultas cos especialistas do segundo nivel asistencial ou para a realización de probas complementarias fai que os pacientes acudan a urxencias ou sexan derivados incluso polos seus médicos de cabeceira ou mesmo polo propio especialista para dar unha solución de maneira máis rápida aos seus problemas de saúde. Temos tamén a tecnificación da sanidade, onde, produto desa falta de confianza co médico de referencia, co médico que te atende e que che sigue, que che coñece, que sabe das túas necesidades, produto desa falta de confianza, os pacientes demandan cada vez o uso de novas tecnoloxías como único medio para dar resposta aos seus problemas de saúde. Temos tamén, lóxicamente, influye moito na demanda a infradotación en canto a persoal e medios dos servicios de urxencias hospitalarias. Cantas veces esos servicios se convirten en edificios vacíos polos continuos desplazamentos dos profesionais a domicilios e hospitais ou por falta de persoal que poida realmente dar unha asistencia de continuidade á población. A inhibición por parte da Administración é total respecto a esta progresiva degradación da situación, preocupándose máis en dotar os hospitais das últimas innovacións tecnolóxicas, diagnósticas e terapéuticas que de establecer unha ordenación racional da asistencia extra e intrahospitalaria. Creo que, igual que Óscar comentou anteriormente, a relación entre
a extrahospitalaria e as urxencias hospitalarias deberá estar perfectamente planificada e non é así. Todo isto obriga a que a poboación acudir a servicios de urxencias dos hospitais en busca de respostas á súa demanda de atención á saúde, aínda sabendo que alí tamén terán que esperar horas para ser atendidos, pero, aínda así, que son horas comparadas con días. Por outra banda, temos a concepción do servicio de urxencias como o almacén do hospital. Outra das demandas unánimes dos profesionais que traballamos en urxencias é que en urxencias nada debe esperar, pero todo espera. Os protocolos de ingreso nas plantas e de altas, a falta de camas, a falta de personal nas plantas dos hospitais, orixinan que os pacientes, unha vez determinado o seu ingreso, deberan abandonar de inmediato ou nun período breve de tempo o servicio de urxencias, queden nas nosas unidades, nalgúns casos, ata 28 ou 48 horas, cuns coidados e tratamentos específicos de cada especialidade que son imposibles de prestar no servicio de urxencias. Isto é algo que en Santiago non debe preocupar moito aos xefes de servicio, ou se lles preocupa debe ter moi difícil solución porque polo tempo que levan dicindo que o solucionarían e todavía non o acadado implica que debe ser moi difícil. Bueno, estos son os ingredientes básicos da masificación e dos colapsos aos que o noso conselleiro non lle gusta facer mención, ni recoñecer. Bueno, por outra banda, temos os profesionais, como decía. Por outra banda, pero ao seu carón sempre. Temos nos nosos servicios médicos, enfermeiras, auxiliares, celadores, cada un cos seus cometidos específicos, pero todos relacionados e interdependentes. Todos imprescindibles e que deben funcionar en equipo. Xuntos, como o eslabón dunha cadea, e se falla un, a cadea rompe. E, por desgracia, cando a cadea rompe en sanidade e máis en urxencias, o que se pon en perigo son as vidas. A parte temos persoal administrativo, persoal de laboratorios, de distintas especialidades, servizos de limpeza básicos e fundamentais. E quero facer aquí unha puntualización. No Hospital de Santiago, para a limpeza de todo o servicio de urxencias, incluído urxencias pediátricas e PAC de Santiago, que está xusto enfrente, como sabedes, hai unha persoa de noite. Lóxicamente, os técnicos de ambulancias, que son aqueles que tamén nos transportan tanto os que veñen como os que saen. A demanda, como dixen, é maior, pero, sin embargo, o aumento de profesionais non creceu na mesma proporción. Todos sabemos que o persoal de urxencias somos profesionais cunha capacidade de adaptación extraordinaria ante catástrofes e situacións excepcionais. Os Carmen facía mención a que tiramos de redes sociais, de teléfonos particulares, de movilización, digamos, totalmente externa para ser capaces de dar unha resposta, e así se demostrou, como ben di el, aquí en Santiago na catástrofe do Albia. Pero como seres humanos que somos, non podemos aguantar ese ritmo de traballo excepcional de maneira habitual. E isto é o que nos está a suceder. A sobrecarga que vivimos actualmente xenera problemas de saúde laboral. No caso do meu hospital, temos neste momento un 20% de baixas en enfermeiras e 19% de auxiliares de enfermería. Aumenta o risco de cometer errores, dificulta as relacións entre traballadores e nos fai traballar nun clima de hipertensión continua. Esta presión asistencial fai que pasemos por encima de aspectos tan básicos como a intimidade e a autonomía do paciente. E non porque non saibamos que estamos na obriga de cumplilo, senón porque pasamos os turnos priorizando e apurando. Así, día a día, nos imos peligrosamente acostumando
a facer entrevistas clínicas nos pasillos. Comentaba Fátima, os pacientes esperan nos pasillos a ser atendidos e o médico se ve na necesidade de ir a facer a súa entrevista clínica no medio dun pasillo diante de todo o mundo. A non pedir o consentimento informado en todas as actuacións sanitarias que facemos, que deberán ser todas. O paciente ten o dereito de saber que se lle vai a facer, por qué e para qué. E isto é algo que non estamos facendo en urxencias e que sabemos que temos a obriga de facelo e nos frustra cada día máis non poder facelo. E, como decía, peligrosamente nos estamos acostumbrando a estas cousas. As leis de prevención de riscos son algo do que en urxencias soa a outra galaxia. As herencias fan oídos sordos ás recomendacións dos servicios de medicina preventiva e de inspección de traballo, que como parte da administración se convirten en meros órganos consultivos sin potestad de exixir nin sancionar. Co cal de pouco nos vale e moito nos frustra solicitar que se cumplan as leis de prevención de riscos, porque vemos que caen en un saco vacío. E que nos queda? Pois nos queda a vocación, pero a vocación tamén se agota e se resinte. É imposible dar un bo servicio sin un persoal motivado, pero a nosa motivación esfúmase cada día cando os nosos dereitos como traballadores se ven pisoteados, cando as nosas herencias non escoitan e resolven as nosas queixas e sus herencias, cando o único que estamos desexando é rematar o turno para ir ás nosas casas e tratar de desconectar, pero nos damos conta de que moitos de nós nin eso somos capaces. Imos recapitulando que foi o que fixemos mal, onde fallamos, que erro pudemos cometer. E chegamos a casa agotados, e o día a día no traballo fai mella tamén nos nosos fogares e nas nosas familias. Onte mesmo falaba con compañeiras de Ourense e de Pontevedra dos servicios de urxencias e todas tiñamos unha frase en común, aínda que non nos coñecíamos. E temos a sensación de que imos á guerra diariamente. Todo isto, sin olvidar os problemas de precariedade e de falta de estabilidade de plantillas, que daría para outra comisión inteira. No caso concreto do servicio de urxencias, e según os datos facilitados onte mesmo pola xerencia para a elaboración do censo, de 190 profesionais, 102 dos que están traballando actualmente en urxencias teñen plaza fixa. O resto somos interinos e persoal eventual, de sustitución, de larga duración ou de curta, con compañeiros médicos con contratos, como ben sabe Fátima, basura mes a mes, durante anos. É dicir, un 46% da plantilla actual de urxencias non ten unha plaza fixa. Este dato está moi lonxe dese 5% que o conselleiro di que pretende alcanzar. Moito vai a ter que traballar para chegar a él. En terceiro lugar, temos as estruturas e os medios materiais e a organización. Os deseños dos servicios no seu día non dubido que foran aceitados ou non, pero hoxe atopámonos con que están desfasados e donde antes cabía un, agora caben 2 ou 3. Estaban dimensionados para un número de demanda, probablemente, que, como expliquei, hoxe está duplicada ou triplicada, co cal son totalmente insuficientes. Este sobreaforo provoca dificultades de mobilidade dos propios pacientes e dificulta enormemente a nosa atención. Ás veces pensamos que nos poñen barricadas para chegar ás camillas. A falta de inversión dos últimos anos en medios materiais, moito do noso material está obsoleto e nos obriga a andar compartindo equipos e buscando equipos que funcionen polo servicio adiante, aqueles que todavía funcionan ben. E cando falamos de equipos nos referimos tamén a aquel material crítico, como son monitores e respiradores, dos que depende a vida de moitos dos pacientes
dos que atendemos día a día. Non podemos ir a traballar a unha sala de críticos co medo de que o material nos falle nunha situación de urxencia vital. E temos medo, porque falla. Por outra banda, a privatización dos servicios de mantenemento e electromedicina orixina unha burocracia desmedida cada vez que tes que notificar un parte de avería. Todos estes son exemplos de situacións que demoran un montón, dificultan a asistencia e desmotivan moito os profesionais. Pois ben, unha vez posto en contexto o que sucede en xeral, o que pode ser en xeral nos servicios de urxencias, me vou a centrar no conflito actual existente no meu servicio e máis concretamente no que concierne ao persoal de enfermería, auxiliares e celadores. No ano 2012 púxose en funcionamento unha nova sala de observación con 20 espacios de atención en observación, 13 dos cales non foron acompañados dunha dotación de persoal estrutural asignado. Naquel momento houve un compromiso de xerencia recollido nun acta en que cada vez que fose necesario abrir esa sala se dotaría de persoal. Ese compromiso non foi cumplido. Esta sala tivo que ser asumida polo persoal da plantilla do servicio, abandonando, lóxicamente, outros postos. E de aqueles barros, pois, estes lodos. Do mesmo modo, existía unha sala de boxes con 5 camillas que se abría tamén según necesidades, pero, como sempre, mentres non chegaba o persoal para atendelo, era o servicio que non asumía. Este persoal chega moitas veces mobilizado dos seus domicilios, co cal tarda un tempo en chegar, ou mobilizado do resto das plantas do hospital, onde os supervisores consideran que poda haber nese momento menos carga de traballo. Durante estes anos, lóxicamente, as queixas foron continuas, a pesar de que a crise, digamos, o persoal fomos asumindo con responsabilidade este recorte, pero chega un punto en que xa non aguantamos máis. Fixéronse varias propostas, intentos de plan funcionais, e nunca chegaron a nada, pois todos pasaban inexcusablemente polo aumento de persoal. Fai un ano, ante a situación xa desastrosa, reclamamos unha reunión ca xerente e a dirección de enfermería para explicarlles a nosa situación, algo que deberían saber, pois era a súa responsabilidade, e deberían tamén prever que tarde ou temprano ocurriría, pero resulta máis fácil guardar todo nun caixón e esperar as que as cousas se resolvan solas. Dende entón foron moitas as reunións que mantivemos, moito o diálogo, moitas boas intencións, pero resolución ningunha. Entre as nosas peticións estaban persoal e medios e un plan organizativo que nos permitira prestar unha mellor asistencia. A resposta está a saber desde aquela. Cesaron as supervisoras de enfermería, a xefa do servicio, nombraron un novo coordinador, que tamén marchou. Nombraron 2 novas supervisoras, unha delas tamén dimiteu. Crearon a figura da nova supervisora de área, dimiteu, temos xa outra. Marchou o director asistencial. Enredáronos durante este tempo con un proxecto de traballo por equipos no que todos os profesionais aportamos ideas e co que todos nos sentimos motivados e ilusionados. Pero precisaba persoal. Púxose en funcionamento a pesar das advertencias por parte dos profesionais e o único que conseguiu foi crear todavía máis caos do que antes existía. Adecuaron esa nova sala que antes tiña 5 camillas da que falei e adecuárona para permanecer aberta constantemente e se puxeron 7 camillas, o sea, según eles se gañaron espacios e na prensa divulgaron que ese iba a ser a solución aos problemas de urxencias. E fixeron unha sala, bueno, non digamos que bonita, pero vistosa, pero vacía de persoal para traballar nela. Cansados de tanta irresponsabilidade e incluso podríamos falar de neglixencia pola súa parte, decidimos plantexar as mobilizacións que ata ahora coñecedes, incluso con certo grado de vergoña e medo, pois nós si sentimos a nosa sanidade pública como nosa e a nós si nos costa recoñecer o que estamos a facer mal
E non queremos alarmar a ninguén, pero tampouco queremos ser cómplices desta destrucción. Nós si facemos responsablemente o noso traballo. Enviamos unha carta valedora do pobo, onte chegou a contestación, nos mesmos términos que as que dá o conselleiro nas súas intervencións do Parlamento. E neste escenario non quedou máis que convocar unha folga na que levamos 2 meses. Unha folga co 100% de mínimos que non chegan. E na que seguimos de momento e na que esperamos concluya de maneira satisfactoria e que se recoñezan cales son as nosas necesidades. E moitas gracias. E desculpade. Moitas grazas, Elizabeth. Ahora imos por un breve...